Esta semana concluiu o primeiro pacto provincial polo emprego financiado nun 80% cos fondos europeos. Tras o período de formación, toca pensar na búsqueda de emprego e que mellor que as recomendacións dun experto. Se tú queres encontrar trabajo, tienes que ver quién lo está encontrando. No se trata de estudiar más, se trata de ver... piensa de otra forma, ¿no? Piensa qué empresas están contratando, qué profesionales están contratando y no al revés. No hagas estudios esperando que te contraten a ti. Aparte diso, estas ferramentas o alcance de todos e gratuitas poden nos abrir moitas portas. Ahora mismo las redes sociales son un balcón, una ventana abierta para que aprenda y para encontrar modelos a los que parecerte y a los que seguir. Unha boa parte dos participantes no Pacto polo Emprego toman nota destos consellos para aplicar logo dun período de formación que valoran moi positivamente. Moi ben en todo, porque encima restaurando, facendo cousas que quedan para sempre, jo, porque a pedra non é algo que se tire ao cabo de 4 días, sobre todo se traballas. Moi buena na xunta teórica, moi buena tamén nas prácticas, tamén nun centro aquí de Lugo facendo prácticas, moi ben, non? Gústame o trato ca xente maior. Foi algo diferente. Realmente, as expectativas que tenía del curso foron superadas. Como positivo é o balance que fai a Deputación deste primeiro Pacto polo Emprego coa creación de máis de 100 postos de traballo e formación para 1000 alumnos. A vista está posta xa no segundo pacto. Eu creo que a experiencia do Pacto Provincial da primeira parte foi moi positiva, non? A formación é fundamental. E en época de crisis todavía máis, porque os nosos desempregados corren o risco de quedarse metidos nunha trampa na que non teñen emprego, pero tampouco teñen formación para conseguir novos empregos. O ente provincial incrementa nun 63% a partida dos presupostos de fomento do emprego, 7,5 millóns de euros para estas políticas no 2013. Así que os deberes para o próximo ano están claros. A súa asignatura para o ano 2013, ya que quere aprobar, é emprego, emprego e emprego. 3,5 millóns de esa partida corresponden a unha nova fase do Pacto Provincial polo Emprego tras o éxito do primeiro para que persoas como a Sandra, que grazas a este programa atopou traballo na residencia de maiores de Baralla, atopen o seu oco no mercado laboral.